Pois menos preocuparse dos datos sobre o paro é máis observar o que ocorre ao noso redor e o que ocorre no vosso propio medio. Que porcentaxe de parados hai no xornalismo? Que porcentaxe dos non parados recibides ingresos que non sexan virtualmente no linde da pobreza? Que porcentaxe de profesionais vosos, especialmente os máis novos, porque claro, os máis vellos pois podemos ter posicións máis consolidadas detrás, pero que porcentaxe están con contratos absolutamente precarios? Que porcentaxe están con contratos de prácticas, facendo labores que non son de prácticas? Cal é a vosa situación no paro, no emprego precarizado, nos niveis salarios, nas perspectivas de subsidios de paro no seu caso? Que porcentaxe levan un tempo de paro tal que xa ni siquiera cobran subsidio de paro? Entón, non é unha cortina de fume empezar a debater sobre si os dados sobre o paro son os da EPA, os da APE, os da APO, os non sei que. Como lle podemos facer caso a dirixentes políticos e cadros políticos de goberno que minten sistemáticamente con toda a desfachatez diante da Cámara de Representantes, cando empecen a decir que os dados que daban que subiu o paro non son os de fiar, que os de fiar son os de que baixou o paro? Ainda podemos creerles algo? Observemos o que ocorre no seu redor. E é evidente, é monstruosa a situación. Entón é unha indecencia por parte de Núñez e compañía decir que os dados que saliron do subiu o paro, e chegou aos 300.000 prácticamente, que non son os correctos, que son os outros. É indecente. En realidade é un crime social, pero son moralmente delincuentes. Non son penalmente delincuentes porque me parece que non está tipificado no Código Penal, pero moralmente son delincuentes. Xente que dentro do poder di esas cousas e que se cisca en todos os cidadáns, especialmente nos que máis están sufrindo. E iso é intolerable. É a razón pola que eu sempre exhorto aos cidadáns a rebelarse organizadamente, non provocar un caos, sino a auto-organizarse, cada quen no seu espacio. Aquí estamos nun colexio profesional de xornalistas.